Moi bos días a todos e a todas. Benvidos a esta praza do Obradoiro e a todos os que estades seguindo a gala anticovid desde as vosas casas. Un ano máis despedimos o primeiro trimestre e o ano 2020 e decidimos facelo aquí, aos pés da Catedral, aínda que nos foi un pouco difícil dado o peche perimetral de Santiago. Pero xa unha vez que a capital de Galiza abrira, chegamos ata aquí. Ademais, os nosos compañeiros Carolina e Pablo axudarannos a guiar esta gala. Conectaremos con Carolina, que está en Montefaro, e pretiño Pablo, que está na Praza da Quintana. Ademais, temos tamén moitos platós preparados, como por exemplo o plató Salón e o plató ESO, e tamén o edificio Primaria, para que esta gala anticovid sexa inesquecible. Moitas sorpresas nos esperan esta mañá 22 de decembro, como a visita do Apalpador. Tamén tomaremos as chuche, campanadas da sorte, ás 12, desde esta praza. E despedirémonos dun xeito moi moi especial, con brinde incluído. E ahora conectaremos con Carolina, que xa está preparada en Montefaro. Moi boas, compañeros. Estou aquí en Montefaro, nesta paisaxe tan fermosa, aunque cun pouquiño de frío. Estou encantadísima de presentar a primeira actuación. Facémolo cun grupo de nenos e nenas que levan preparando desde fai moitísimo tempo e teñen moitas ganas de abrir o espectáculo. E son os nenos e nenas de sexto de infantil bailando Corre, salta, es Navidad. Hola, hola, hola! Aquí estou eu na Praza da Quintana, encantado de acompañarvos nesta retransmisión en directo da gala anticovid. E seguimos porque esta festa non pode parar. Agora o turno é para quinto e sexto de primaria co Hobbit, no estudo Salón. Agora conectamos con segundo de ESO. No CPI Ponte Carreira nos espera alí segundo cunha mensaxe moi especial. Xa estamos aquí de novo con outra actuación, esta vez da man de primeiro de primaria, que andan buscando unha estrela. Atoparana? Ímolo ver. Os pitiños, Os pitiños, Nesta noite de Nadal. Alguén quere este alumiar o neno que xa naceu nesta noite de Nadal. Os gatiños buscaban unha estrela, cando atoparon, bailaron con ela. Alguén quere alumiar o neno que xa naceu nesta noite de Nadal. Alguén quere alumiar o neno que xa naceu nesta noite de Nadal. Os pitiños buscaban unha estrela, cando atoparon, bailaron con ela. Os pitiños buscaban unha estrela, cando atoparon, bailaron con ela. Alguén quere alumiar o neno que xa naceu nesta noite de Nadal. Alguén quere alumiar o neno que xa naceu nesta noite de Nadal. Aquí seguimos, compañeiros e telespectadores, para dar paso aos máis peques do cole. Xa están preparados no plató salón, co seu baile en Navidad, turrón e mazapán. Conectamos novamente con ESO, no CP Ponte Carreira, donde nos esperan os de cuarto cunha panxoliña diferente. Aquí seguimos en Montefaro e non para de nevar. Unha paisaxe espectacular para este Nadal 2020. Comunícame que segundo de primaria xa están preparados para interpretar Pelo Roxiño no plató Salón. Bueno, que pedazo de actuación estamos a ver, non sei, compañeiro? Por suposto, Diana, canta razón levas. Esta gala anticovid está salindo xenial e xa está desinfectado o plató salón. Así que damos paso a quinto de infantil, que nos desexa feliz Navidad. Os meus desexos tamén para todos dun feliz Nadal. Eu sigo aquí entre conexión e conexión, conversando con algunha xente que se saíu dar un paseo nesta mañá do 22 de decembro. Coméntanos todos que será un Nadal diferente, pero que nunca deixará de ser máxico. A maxia do Nadal que nunca se perda. E se de maxia falamos, mirad esta interpretación que nos fan Elba e Icía de Arrún Rún no plató Salón. Espectacular, compañeiras. Puxéronse os pelos de punta. Eso sí que é maxia. E seguimos coa maxia. Elba e Cía van estar ahora acompañadas polos seus compañeiros e compañeiras de cuarto de primaria interpretando Noitiñas de Nadal. As noitiñas do Nadal, cor de noites de alegría, camiñando vai Xosé e vai a Virxe María. Camiñan para Belén, a Belén leva a guía, cando a Belén chegaron, toda a xente dormía. Achegáronse ao Carballo, ao pé dunha fonte fría, as portas estaban pechadas, o porteiro non abría. Abre as portas, porteiro, a Xosé máis María, esas portas non se abren mentres que non chegue o día. O porteiro era de Cortes, cortesía el non tiña, atreveuse a preguntar cando a Virxe paría. Inda non para esta noite e tampouco a que viña, cando deu a medianoite a Virxe estaba parida. Trouxo un neno tan fermoso que o mundo resplandecía, tanta era a súa pobreza, ningún pano o neno tiña. Retirou coa man o veo que no seu cabelo tiña, e partindo en catro cachos, ricamente o envolvía. Ningún anxo que do ceo ricos panos el traía, uns tecidos de Holanda, outros de Holanda fina. O anxo subiu ao ceo, cantando Ave María, e pregunta ao rei do ceo como queda a parida. A pariña boa queda nun pesebre recollida, cuberta con mantas de ouro, bordadas de prata fina. Todo isto non é nada, o que a Virxe merecía, se subira cara ao ceo, ricas galas tería. Non as fixo carpinteiro, nin a súa carpintaría, que as fixo San Xosé para a Virxe María. Quédense con Deus, señores, ata Raíces que voltemos, se pa Raíces non voltamos, que no ceo nos veremos. Outra conexión con ESO no CPI Ponte Carreira. Agora é primeiro, que xa está preparado para un mini espectáculo moi fermoso. Aquí, compañeiros, aos pés da catedral, disfrutando das magníficas actuacións do alumnado do CPI Ponte Carreiro. Oliver, Diana, estades preparados para ver ahora a terceiro de primaria que anda a contas co burro de orellas largas? Burrito de orejas largas, que cuela como plumero, que cuela como plumero, pa, pa, pa. Burrito de Monte Carga, llegó al pesebre el primero, llegó al pesebre el primero, pa, pa, pa. Burrito de orejas largas en el portal de Belén, ven a cuidar a mi niño se porta bien. Ven a cuidar a mi niño se porta bien. La madre cuidaba al niño, en la cuna dormitaba, en la cuna dormitaba, pa, pa, pa. Y el burro de orejas largas, con su ariete lo enlidiaba, con su ariete lo enlidiaba, pa, pa, pa. Burrito de orejas largas en el portal de Belén, ven a cuidar a mi niño se porta bien. Ven a cuidar a mi niño se porta bien. Los ángeles que bajaron hasta el portal de Belén, hasta el portal de Belén, pa, pa, pa. Azúcar dieron al burro, se había portado bien, se había portado bien, pa, pa, pa. Burrito de orejas largas en el portal de Belén, ven a cuidar a mi niño se porta bien. Ven a cuidar a mi niño se porta bien. Aquí seguimos e despídome desta paisaxe, dando paso á seguinte actuación. Despídome de Montefaro, pero non de vós, xa que me vou a reunir cos meus compañeiros na praza do Obradoiro e déixovos con terceiro da ESO. Hasta dentro dun pouco. Amiguiños, esta nosa gala está chegando á súa fin, pois aproxímanse as 12 e temos xa todos os que forman parte do CPI Ponte Carreira preparándose para tomar as chuche campás. Déixovos coa primeira delas mentres eu me desprazo á Praza do Obradoiro. Listos están xa Anxo, Fran e Jorge e o seu mix de Nadal. Benvidos, Pablo e Carolina. Estamos a punto de acabar esta gala anticovid. Facemos unha última conexión co CPI Ponte Carreira, que nos agardan moitos mestres, servicios de administración, persoal do comedor cun espectacular baile. Uhambe nami, zungangishilana. Espectacular a nosa gala anti-COVID. Xa queda pouco para as chuchecampanadas. Estades preparados nas vosas casas? Porque só quedan uns poucos segundos. Ai, que nervio, xa quero que remate este primer trimestre. Veña, compañeiros, collede as vosas chuches. Si, veña, porque non queda nada, e veña, caladiños que arrincan as campanadas. Unha, dúas, tres, catro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11 e 12. Feliz ano novo, compañeiros! Como? Eu caña. Eu ervas. A min licor café. Eu mambo. Ah! Chis! Feliz segundo trimestre! Un brindes, compañeiros, desexando que o que reste de curso veña cargadiño de boas novas. Oh. E como non? Isto merece unha despedida de 10 e facémolo con este vídeo gravado días atrás para desearvos felices festas. Máis xuntos ca nunca! Hoy todo ha empezado.